A lúa hoxe está máis riseira que onte, pero o ceo está máis escuro. Iso quere dicir que, se os meus cálculos non fallan, o sol debería saír por ali, por ali, por ali ou por ali. Rafa, sinalaches todas as partes. Xa, é que así acerto fixo. Bo, si que tarda en sair o sol. Non irás quedar dormido. Quen? Eu? Pero... Tutu, esperta, que xa é de día. Que? O foguete xa saiu sen nós. Que foguete, home? O sol xa saiu hai un intre. Bo, perdino. E por onde saiu? Pois non o sei, porque eu tamén quedei dormido. Pois haberá que volver esta noite. Sí, pero temos que facer algo para non quedar dormidos. A ver que se me ocorre. Hola, Rafa. Xa pensei que non viñas. Que traes? Un espertador. Puxeno para que soe xusto antes de que amenza. O que está ben pensado. Estupendo! Así, aínda que quedemos dormidos, espertarános para poder ver saír o sol. Bo, a ver se funciona. Por suposto que vai funcionar. Pero cando non funcionou algunha das miñas ideas? En serio teño que responder. Mellor non. Pero xa verás como esta vez non falla. Podemos dormir a sono solto. Este espertadoriño avisarános xusto antes do amencer. Ala, ata mañá. Non sei eu. Rafa, esperta! Vaya, xa amenceu. Que dicías? Tranquilo, podemos dormir a sono solto. Xa vexo xa. Foi un pequeno erro de cálculo. Supoño que temos que poñelo un pouco antes. E a que hora sairá entón? Non caímos ver saír o sol. Ah, xa sei. Xa o teño. Enerxía solar. Mira que maravilla. O que nos faltaba. Un Rafa invento. E dos vos. Xa verás. Primeiro quitamos a pila a este espertador. Pero así non vai funcionar. Esa é a idea. E agora conectamos este panel que transforma a luz do sol en electricidade. E axustamos a alarma para este mesmo momento. Pero non soa. Claro que non. E iso é porque está tapado. Pero mira que pasa cando lle dá a luz do sol. Funciona, Rafa. O teu Rafa invento funciona. Vémonos mañá, soliño. Estaremos esperando. Hola, rapaces. Que? Míraos. Que anxiños. Non sei se espertalos para que vexan comigo ao amencer. Case mellor non. Que igual non lles apetece e enfádanse comigo. ¡Ay, qué bonito! Pero que pasaría? Bos días, dormiñón. Ah, hola, linda. Linda!
Ai, pero que mal espertar, home. Estragáchelo, meu Rafa invento. Pero se estou aquí sentadiña sen meterme con ninguén. Enriba do meu panel solar. Levántate. Ui. Bo, linda, para un invento de Rafa que funciona. Sinto, non me dei conta. Senteime a velo amencer e... Que? Víchelo amencer? Pois sí. ¡Qué cara! E como sabía la hora que saía? Pois moi fácil. Aquí teño as horas nas que sae e nas que se pon o sol todos os días do ano. En serio? A ver, Nesta época do ano o sol sae ás 7 horas e 34 minutos. Ves? estupendo! Xa, pero seguro que non che di xusto porque parte sae. Polo leste, Rafa. Sempre sae polo leste e ponse polo oeste. Pois sabes que? Vou construir un Rafa invento para saber onde está o leste e o oeste. Chámase compás, Rafa. E diche tamén onde está o sur e o norte. Pero é que non queda nada que inventar. Ai, Rafiña.